estación de autobuses, agradecer a empresa Sánchez, a directora territorial e xefe de servicio, para comunicar a ampliación da mobilidade co Barco de Valdeorras. Se porán por un lado dúas líneas, de luns a vendres, salirían do barco ás 6 da mañá, que é unhas 2 horas, e a volta sería ás 4:15 da tarde, tamén un teto pausanado de 2 horas. É unha medida moi interesante para permitir un fluxo do barco a Ourense, para aproveitar o que sería unha mañá de traballo, unha chegada idónea e tamén unha saída non moi tarde. Hai outras saídas antes e tamén despois, que quere mellorar a mobilidade. E por outra banda, un transporte a demanda para mellorar a comunicación entre o barco e a Roda de Trives, con saída ás 7:10 da mañá, unha hora máis ou menos de viaxe, e ao mesmo tempo unha volta de lunes a martes ás 6:05. A idea tamén é mellorar o fluxo da comunicación entre esas dúas vilas e ao mesmo tempo pois permitir e facilitar tamén unha parada no IES Ancochea da Roda de Trives. En síntese, son dúas decisións de ampliar a línea de comunicación e un pouco mellorar esa comunicación tanto do barco hacia a capital da